A finais do 2021, a Mancomunidade do Salnés aprobaba a modificación do contrato do servizo do lixo para integrar nel o Concello de Meis. 2 anos despois, era o xulgado do Contencioso Administrativo de Pontevedra o que votaba abaixo ese acordo, logo de estimar o recurso interposto pola empresa Servizos dos Concellos Galegos, que era a que prestaba o servizo en Meis antes da súa integración no servizo mancomunado. Aquela sentenza fora recorrida tanto polo Concello meisino como por Valoriza, empresa que recolle o lixo nos concellos do Salnés adheridos á recollida conxunta. Pero eses recursos veñen agora de ser desestimados polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, un novo revés que leva o Concello de Meis a tirar a toalla. Non así a Valoriza que, segundo avanzou hoxe a alcaldesa, presentará un recurso no Tribunal Supremo. A sentencia non é firme. Eu quero anunciar que o Concello de Meis non vai a formular recurso contra a mesma, pero sí sei, porque así mo comunicaron, que a empresa Valoriza sí vai a presentar recurso de casación, co cual isto se vai ao Tribunal Supremo e será o Tribunal o Alto Tribunal o que terá que decidir. Engade Giraldez que, aínda que o Concello non recorra, non comparte a decisión do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia porque entende Servizos dos Concellos Galegos non tiña lexitimación para presentar ese recurso. Entre outras cousas, lembra Giraldez, esta empresa nin concorreu os dous procesos de contratación abertos en Meis que quedaron desertos, que desencadearon logo na integración do municipio no servizo mancomunado. Viña contratada por 3 meses e estuvo varios anos, non concurriu nin ao contrato mancomunado da mancomunidade, non era unha das empresas que había concurrido a ese contrato, nin o concurso previo que se sacou aquí no Concello de Meis que resultou deserto e por eso tuvemos que concurrir logo o votar o servizo mancomunado porque o servizo de Meis había resultado deserto. E ante as críticas que apuntaban a que todo este proceso ia supoñer un gasto millonario para o Concello, a alcaldesa aclara. Son 750 euros. Estos son as costas que se nos impuxeron pola desestimación do recurso. E lanza unha mensaxe de tranquilidade aos veciños garantindo que o servizo seguirá prestándose como ata agora. A resolución do Tribunal Supremo ao recurso de Valoriza podería tardar un ano en coñecerse.